A Pobra do Caramiñal pecha o programa socioeducativo do Centro de Atención á Discapacidade, o que beneficiou a 65 familias e que conta cun balance positivo de integración e compromiso ambiental. O Concello da Pobra do Caramiñal fixo balance do programa socioeducativo e medioambiental do Centro Integral de Atención á Discapacidade, que finaliza este mes tras beneficiar a 65 familias usuarias da instalación. A concelleira de Servizos Sociais entregou esta mañá a memoria final do proxecto a Sara Outeiral, representante da empresa Cartogal, co fin de pechar un ciclo de actividades que tiveron como obxectivo mellorar a integración sensorial dos nenos e nenas con discapacidade e concienciar sobre a importancia de respetar o medio ambiente. Ao longo destes meses, podemos constatar o impacto que conseguiu este proxecto, tanto no eido social, a través da educación sensorial da infancia, como no eido medioambiental, a través da concienciación do importante que é preservar os nosos ecosistemas. Ser sostibles e contribuir ás comunidades nas que operamos son dous dos piares fundamentais da compañía na que traballo. Por iso é tan importante para nós contribuir en iniciativas como esta, que poñen valor valores tan importantes como a importancia de preservar os nosos ecosistemas e tamén procurar o benestar e aprendizaxe dos usuarios e usuarias do centro. O acto de entrega realizouse no propio CAD, onde as instalacións foron ambientadas cunha decoración especial de Samaín, creada polos traballadores e rapaces do centro. Esta decoración tamén serviu como elemento de xogos e interacción para os máis pequenos, que mentres agardaban as súas sesións de terapia, puideron desfrutar dunha ambientación especial. Como podedes ver, este ano a decoración está ambientada no Samaín e non só cumple unha función decorativa, sino que tamén sirve para que os rapaces interactúen, xoguen con elementos que hai aquí, que lles sirva para formarse, pero incluso tamén para tranquilizalos cando poden estar esperando para entrar nas súas terapias. O programa, que se desenvolveu ao longo de varios meses, incluíu actividades moi variadas, dende 19 saídas a espazos naturais e xornadas de limpeza ambiental ata obradoiros de estampado con flores e follas. O CAD tamén organizou sesións de interacción con animais, plantación de árbores froiteiras e actividades sensoriais. Fixéronse en total 22 saídas a espacios naturales, fixéronse tamén 24 sesións individualizadas e 26 sesións en grupo. Teño que decir que foi un éxito, que os nenos aprenderon moitísimo e que damos as gracias a DSSMI por sempre colaborar con nós e participar no que é a rehabilitación e normalización dos nosos nenos e, sobre todo, tamén no cuidado do que é o ambiente natural. Co remate deste programa, o Concello da Pobra do Caramiñal pon en valor o compromiso coa inclusión social e a preservación ambiental, ao tempo que reitera a súa aposta pola colaboración pública-privada para mellorar a calidade de vida dos seus veciños e veciñas.